Hola, bos días. Bos días a todos e a todas. Grazas por atendedes o noso convite. Estades xa aquí. Esperemos que ao longo desta propia sesión inaugural se vayan sumando parte dos que faltan e que deberían ocupar as cadeiras que están baleiras, porque a inscripción foi maior do que está neste momento e sempre hai, ademais, moitos que non se inscriben. Esta é unha xornada de conmemoración, pero é unha xornada que ten moito máis valor que a da propia efeméride en si mesma, non? É dicir, forma parte dunha traxectoria de divulgación científica que o Consello da Cultura Galega vén tendo desde as súas orixes, porque sempre desde os propios inspiradores do Consello da Cultura se entendeu que a cultura non era só a cultura humanística, sino tamén unha cultura que ten que ser tamén científica e tamén tecnolóxica. Por lo tanto, iso é algo ao que nós non renunciamos e que, ademais, é unha mensaxe que non soamente pola actividade do Consello, naturalmente, tamén pola actividade de outras instancias dentro e fora de Galicia, vai sendo máis común como aceptación de maneira espontánea e natural, pero non faltan sempre persoas as que hai que explicar, persoas cultas, as que hai que explicar que a cultura non se reduce á cultura humanística. Nós estamos nesa misión, podríamos decir, de borrar esa divisoria entre o mundo da cultura humanística e o resto da cultura. E, por tanto, non somente temos unha sección de Ciencia, Natureza, Tecnoloxía e Sociedade que coordina Elena Vázquez Cendón neste momento, sino que temos unha programación constante tanto nas actividades que realizamos presenciais como nas nosas publicacións e nos nosos recursos. Para quen queira velo, aí está o álbum da ciencia, que é unha especie de milagre que se produciu na nosa web na que procuramos manter a memoria e, sobre todo, rescatar do esquecemento moitas das figuras que, ao longo dos séculos, foi dando a cultura galega, a ciencia feita en Galicia e a ciencia feita desde Galicia. Entón, esta actividade para nós englóbase nesa corrente de actividades ordinarias de divulgación científica, neste caso, co valor engadido de que se trata de conmemorar unha efeméride fundamental e que, desta maneira, nos sumamos tamén as celebracións que a nivel internacional se están facendo en relación cos 150 anos do sistema periódico. Neste caso, tivemos a fortuna, porque é unha sorte, de que a xornada viñese xa inspirada por un grupo de químicos que son activos na divulgación da ciencia e da ciencia en galego, ademais, que é o grupo Ciencia Nosa, que representa nesta mesa Manuel Bermejo, que está nesta mesa por moitas outras razóns, naturalmente, pero que abondaría simplemente o feito de que eles fosen os que acudiron ao Consello da Cultura pedindo a colaboración para participar nas actividades que ao longo deste ano deberían celebrar os 150 anos do sistema periódico. É unha actividade, insisto, de divulgación. E dentro desa actividade de divulgación científica, nós, ás 12, imos facer unha especie de paréntese para presentar dúas pezas fundamentais. Por un lado, a táboa periódica en galego, do que fixemos unha edición que nos permite distribuíla masivamente para ser usada por toda Galicia en 3 formatos, logo xa falaremos deles cando se presenten, e esa é unha parte da actividade de conmemoración na que estamos implicados tanto a Secretaría Xeral de Política Lingüística como o Consello mesmo, por iso nos acompaña tamén na mesa o Secretario Xeral de Política Lingüística, que non soamente participa na edición da táboa
connosco, senón tamén, bueno, pois nos o Aveiro que temos con política lingüística realizamos tamén algunhas das nosas actividades de divulgación científica, e tamén colaboran connosco non tanto na creación da táboa como na posterior divulgación da táboa as dúas academias máis directamente implicadas, que son a Academia de Ciencias e a Real Academia Galega, que estarán aquí connosco máis adiante. E tamén presentaremos unha vez máis a Guía dos Elementos Químicos, que é o volume que se editou por parte de Ramón Piñeiro e que tamén, naturalmente, con a colaboración de Política Lingüística, na que o Consello da Cultura non participou de ninguna maneira, pero que, aproveitando a xornada de hoxe, quixéramos volver a presentar unha vez máis acompañando a táboa. Están aquí os autores, por lo tanto, logo xa se falará diso no momento oportuno. Este é o ano da química, realmente, porque estamos agora coa táboa periódica, pero logo estaremos co Tomás Batuecas, que supón seguir estando de alguma maneira aínda no mesmo tema, pero, bueno, é o feliz acordo que tivo a Real Academia de Ciencias de Galicia de dedicarlle este ano a Tomás Batuecas fará que dentro dos meses nos volvamos a topar, porque naturalmente tamén o Consello da Cultura Galega non deixará de estar presente na conmemoración, no rescate da memoria e dos recursos que se xeren para difundir non solamente a súa figura, senón tamén para difundir, e iso foi o acordo que tivemos con a Real Academia de Ciencias, a importancia da química na nosa vida cotiá. É dicir, ata que punto a química debe ser despoxada dese signo, ás veces negativo, que ten na expresión común, cotidiana, vulgar, cando alguén di todo de química. Nin probar ese viño, non? Quero dicir que, de alguma maneira, forma tamén parte da cultura científica colocar o valor das palabras e as connotacións no seu lugar adecuado. Por tanto, volveremos a toparnos. Pero antes diso, na primeira semana de abril, por tanto, xa, aí, nós teremos, neste caso, non aquí na nosa sede, senón na Cidade da Cultura, teremos os encontros para a normalización lingüística, que este ano están dedicados xustamente á divulgación científica en lingua galega. Por lo tanto, están todos convidados a participar. Participarán moitas das persoas máis relevantes das moitas que Galicia ten que se dedican á divulgación científica e que máis se fan en lingua galega, normalizando a ciencia, a nosa lingua, e normalizando tamén a lingua na nosa ciencia. Quer dizer, que aí hai un camiño de ida e volta. Debo, ademais de agradecer aos meus compañeros da mesa e a todos vostedes a súa presencia, debo saudar a don Juan Martín, que representa o Colexio de Químicos, que estará presente en representación do Colexio, dado que o decano moi atentamente nos comunicou que el non podía asistir de ninguna maneira a xornada de hoxe, porque se atopa fora de Galicia, pero que lle gustaba que o Colexio estivese representado nesta xornada. Nada máis. Van intervir agora a continuación, en primeiro lugar, Manuel Bermejo, logo a coordinadora da sección Elena Vázquez Cendón, e pechará esta presentación Valentín García, como secretario xeral de Política Lingüística. Bueno, moi brevemente, bons días a todas. Quero agradecer ao Consello da Cultura a oportunidade que deu ao noso grupo de realización desta xornada. O noso grupo está implicado este ano profundamente na presentación e valorización do sistema periódico dentro da sociedade e atender as requisitorias que plantexou a UNESCO de reivindicar as ciencias experimentales e de modo fundamental a química na sociedade. Ao mesmo tempo, tamén intenta a UNESCO que desde todas as instancias motivemos ao alumnado na aprendizaxe do sistema periódico e o que significa o sistema periódico para o coñecemento da química e, sobre todo, para a realización da misión da química na sociedade. O obxectivo, por tanto, do noso grupo é moi amplio. Unha das accións que temos é esta do Consello da Cultura Galega, pero temos moitas
máis accións relacionadas ca Facultade de Química, ca Academia Galega das Ciencias, con Enciga, unha asociación a que pertencemos moitos dos que estamos aquí, e nas jornadas de hoxe o que pretendíamos era facer unha reflexión dende Galicia sobre o que significa o sistema periódico, atendendo a esas coordenadas que dixen antes de motivación do alumnado, de presentación da química na sociedade, de valorización da misión que ten a química na sociedade actual. Como veredes polo programa, o que intentamos é facer esa reflexión desde Galicia e pretendemos, por eso temos unha das ponencias sobre Antonio Casares. Ramón Cid vai nos contar que pasaba no século XIX, cando hai 150 anos se publica por primeira vez Mendeleev a táboa periódica, que estaba facendo en ese momento a química da nosa universidade. O catedrático de química Antonio Casares, cal era a aplicación que tiña no momento. Estamos interesados na xornada de hoxe de plantexar por qué e para qué. A química é a ciencia do porqué e do para qué, como escoitaredes permanentemente ao longo desta sección. Veredes como e por que aparece o sistema periódico. Cal é a razón que leva a que desde o Big Bang, a través dun movimento que nos vai a contar Xavier Cid, que é o que sucede ca formación dos elementos químicos. Como chegamos a ter o sistema periódico que temos hoxe e como é a vida que hoxe temos como consecuencia da existencia deses elementos. Pretendemos reflexionar sobre para que sirve o sistema periódico. Como na aula os profesores de hoxe poden coller ese fenomenal instrumento que temos que lle chamamos táboa periódica para enseñarlle aos alumnos a facer química. E o plasmaremos a través de un par de ponencias, unha que ten Ana González, en donde vai a falar das prediccións que Mendeleev no seu tempo realizou sobre o sistema periódico e como hoxe podemos xogar con eses coñecementos e facer prediccións. En que medida podemos coñecer algo sobre elementos non existentes. Eu mesmo falarei como enseñaba a clase de química inorgánica aos meus alumnos na aula. Como a base do que eu enseño, da trascendencia de como se forman os compostos, ten a súa orixe na táboa periódica. Pola posición que teñen os elementos na táboa periódica, podemos entender e explicar perfectamente todo canto acontece. Non podemos deixar de lado, ao estudiar a táboa periódica, o tema do xénero. Que pasa cas mulleres no sistema periódico? Están representadas en que cuantía? Moito ou pouco? Que pasa con elas? María José Romero, que leva traballando no tema do xénero na química, vai a contarnos como ve ela a situación actual no sistema periódico. E hai moitos máis capítulos que vamos a ir tratando hoxe e que, se nos seguides, iremos tratando ao longo deste ano nunha publicación que no próximo mes salirá en Enciga, en donde vamos a estudiar en profundidade, en 15 capítulos, a evolución do sistema periódico na historia, porque o sistema periódico non é algo morto, é algo vivo. En este momento, hai ano e pouco, se recoñeceron a existencia dos 4 últimos elementos. Pero están xa traballando na síntese do 119. Cando se vai a parar? En que medida teremos que decir, bueno, pois o sistema periódico non vai a ir máis alá? Sobre todas estas reflexiones vamos a ir falando. E, ademais, como é trascendental o divulgar a química na sociedade, traemos a un divulgador da ciencia. Manolo Vicente vai a falar sobre como divulgar hoxe a ciencia e, de modo particular, a química. E, como non podía ser de outra forma, a química é para os alumnos. A táboa periódica se utiliza na aula e queríamos que os alumnos aprenderan dunha forma lúdica como se pode comprender ese sistema periódico. Nas seccións do final iredes vendo como a través da música se pode presentar os elementos químicos. Bueno, quedan ali unhas cuantas pegadas e algunha aportación, porque esta reflexión é desde Galicia. Decía antes que nos interesa moito fixarnos que fixemos os químicos galegos e que aportamos ao sistema periódico. Bueno, irá salindo ao longo da xornada cal foi a xeral aportación de Antonio Casares. Non só o que vos decía antes de como enseñaba química na súa época. No ano 1860, aínda non se publicara
a táboa periódica de Mendeleev. Xa se descubrían dous elementos, o rubidio e o cesio, acababan de descubrirse. Antonio Casares era tan genial que foi capaz de comprar cos seus cartos un espectroscopio de Bunsen e utilizalo na determinación nas augas mineromedicinais galegas de elementos químicos e de descubrir a presencia de rubidio e cesio en augas mineromedicinais. Esa é unha aportación, por eso nos interesa a reflexión sobre a táboa periódica desde Galicia. E que decir de don Tomás Batuecas, do que falaba hai un minuto Charo da súa enorme trascendencia. Tomás Batuecas foi presidente da Comisión Internacional IUPAC de Masas Atómicas, unha trascendencia extraordinaria. Durante o seu mandato, no ano 1961, no congreso que tuvo lugar en Viena, se chegou a acordar cal é a base actual de medidas do sistema periódico. Hasta que momento se utilizaba o oxígeno, con masa atómica 16, e Tomás Batuecas, que era un experto, era unha autoridade mundial na determinación de pesos atómicos, a súa medida do nitróxeno todavía sigue sendo hoxe de referencia, pulou para que se conseguira a instauración do carbono como base de medida. E hoxe o que temos como referencia de medida é o carbono 12. Por iso é interesante facer esta reflexión para que a sociedade sepa que non somos uns quiden no sistema periódico. Temos personalidade. A química galega está ben representada. Como tamén decía antes Xaro, o ano pasado nos publicaron un libro sobre o sistema periódico do que falaremos máis adiante, que é unha guía dos elementos químicos. Bueno, máis adiante vos comentaré máis cosas. Como vedes, falo demasiado, vamos a deixar, me vades a escoitar moitas veces ao longo do día, paro e continuo. Gracias. Gracias, Elena. Bueno, moitísimas grazas, benvidas e benvidos a todos. Dende logo, dende a Comisión de Ciencia, Natureza, Tecnoloxía e Sociedade, pois é unha honra que alguén chama a porta do Consello da Cultura Galega, que primeiro reciba a presidente, por suposto, quen lle di que non, ora que o escoitaron a Manolo Bermejo. É imposible, ademais sería falta de química, falta de cultura e falta de ciencia, decirlle que non a Manolo, porque esta presentación que acaba de facer aquí non pensen que é porque hai cámaras, non pensen que é porque están solo vostedes. Eu vivín esta mesma presentación cando me contou o proxecto, levoume as miñas clases de química no instituto e estaba claro que tiña que estar aquí no Consello da Cultura Galega hoxe, grazas a él e grazas a un fantástico equipo que él coordina, que son Ana González e Marcelino Maneiro, que están impregnados coa mesma química e que teñen o mesmo entusiasmo, igual que todas as relatoras e relatores que van a participar. Eu creo que se fixésemos un protocolo de boas prácticas, que elementos tiña que ter unha xornada para ser organizada no Consello da Cultura Galega, pois esta primeiro ten todos os elementos, non? Porque están todos os elementos químicos, van a estar en galego, van a estar aquí, Manolo, pero lle estamos dando un pouco de emoción, pero sobre todo teñen os elementos máis importantes, que son as persoas novas que están a facer química en Galicia e conectadas co mundo. Recibiremos un relator novo, sobre todo na escala que marca Manolo, pero que nos vai a traer química con ADN galego, pero feito en outras partes do mundo, a impronta e a pegada das mulleres na química, que ademais a química é a gran cociña da ciencia, onde hai máis mulleres, pois vai quedar tamén patente. Como non, eu creo que o elemento trascendental e o elemento de peso nesta xornada tamén é o galego, vai estar presente na táboa periódica, está presente no discurso que se acaba de facer, vai estar presente nos encontros de normalización lingüística, xa que retan, e aí estivemos traballando moi activamente cos compañeros que o levan a cabo, con unha pregunta: cal é o peso atómico do galego na ciencia? Bueno, aquí aprenderemos. Vai a quedar moi clara tamén a pegada do compromiso social da ciencia en Galicia, porque a veces parece que, como non contamos a ciencia vinculada ás persoas, e eu creo que en este sentido, pois o grupo de Manolo é un referente para ir combinando ciencia e persoas e que quede claro que as achegas fan as persoas que están moi motivadas. E como moi ben decía a presidenta, o álbum da ciencia eu creo que é unha das xollas do Consello da Cultura Galega, e aquí van a sair moitos máis nomes, os que debemos a lealdade do que nos ofreceron e que van a ser espellos das químicas e dos químicos do futuro, que en Galicia pois tamén hai moito por facer.
se fala xa de algúns números asociados á táboa periódica, seguro que saen moitos máis. Cando falamos con Manolo do programa, que estaba moi ben traballado e moi ben diseñado, tiñamos moi claro que se o Consello quere abrir as portas, a presencia dos medios é moi importante e a presencia dos divulgadores é moi importante. E aí a xente de Químicas teñen tamén un referente. Eu creo que Manuel Vicente, que fai efervesciencia, non? Está aí vai moito tempo, fai dende a Radio Galega unha pegada moi especial todos os domingos e vai estar tamén con nós. E non me quería olvidar de ninguén, pero creo que hai moitas achegas moi importantes e apelando á de cultura, a esta evangelización que di a presidenta que tamén hai que facer, porque a veces a xente lle choca que fai a xente de matemáticas ou de química ou de física ou de bioloxía no Consello da Cultura Galega. Bueno, temos tamén unha responsabilidade porque o grupo de Ciencia Nosa leva facendo moito tempo, pero mellor outros saltamos o espazo público un pouco máis tarde para contar que a ciencia é nosa, pero que a ciencia é de todos, non? Entón, eu creo que esa parte de contar a ciencia como cultura e que os contos de ciencia teñen a súa literatura, eu creo que nos quedaba por facer. E creo que a sorpresa e o mellor fin de festa que podemos ter, aparte de que veremos libros, presentaremos libros, nos levaremos táboas en distintas escalas, é a parte musical coa que pecharemos, non? Porque eu creo que aquí pode haber un punto hasta sorpresa, o mellor a xente non se imagina toda a música que hai no sistema periódico, a parte pop que pode haber no sistema periódico, eu creo que é un xeito de chegar con esta outra frecuencia coa que conectamos coa xente nova, que a música. Así que mil grazas a todo este equipo de relatores e de organizadores por servirnos este gran menú, que seguro que nos vai a sentar moi ben, porque o bo viño feito en Galicia ten química moi ben feita. Outra cousa é a toxicidade, que eso podemos levar todos, non? Así que moitas grazas, Manolo, porque non lle podo chamar Manuel, porque sería outra persoa. Moitas grazas, Manolo, por o voso traballo, por esa trayectoria en Enciga, porque isto non se improvisa, porque non se chega aquí con unha formuliña, sino que con unha trayectoria pois moi importante. Grazas a todos os que viñeron desde sitios moi variados. Seguro que hoxe é un día que é unha inversión para todas e para todos, e para unha matemática celebrar o día Pi, permítame o anuncio con todos vostedes, pois creo que acaba dun xeito moi redondo. Moitas grazas. Moi bo día. En primeiro lugar, pois, saúdo aos meus compañeros da mesa, a señora presidenta do Consello da Cultura, a Rosario Álvarez, a Manuel Bermejo, que a quen todo o mundo saben que o coñecemos como Manuel Bermejo, como ben di, Elena sería outra persoa, e a Elena Vázquez Cendón como coordinadora da sección de Ciencia, Tecnoloxía, Natureza e Sociedade desta casa que hoxe nos acolle e que se apunta, por decirlo de algún xeito, a conmemorar algo tan importante como é o 150 aniversario da publicación por Mendelez da táboa periódica. Para min, que son de letras puras e duras, igual que a miña profesora Rosario Álvarez, moitas das cousas que estou escoitando aquí non vou obviar que son novas. Os que estamos afeitos a traballar no ámbito das humanidades, sempre tivemos unha admiración, se cabe silenciosa, polos químicos e a xente de ciencia que facedes un traballo a veces en equipo, a veces solitario, pero que moitas veces non ten a visibilidade que teñen as humanidades, porque nós estamos afeitos a que quen publica unha novela, sexa mellor ou peor esa novela, pois teña unha presentación en sociedade, teña unha crítica literaria, teña tertulias logo que falan sobre ela, ou a quen fai escribe un poemario ou pinta un cadro. Sin embargo, a ciencia é outra cousa, non? A ciencia busca máis a efectividade, busca máis unha finalidade que fai, en primeiro lugar, que a obra nunca estea conclusa. Estamos vendo como unha táboa periódica publicada hai 150 anos, acaban de decir Manolo que ainda se están incrementando elementos químicos nela. Non? Isto, eu, trasladado ao mundo literario, pois sería impensable que hoxe alguén se atrevese a retocar e ampliar, pois non sei, pois Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, por exemplo, teríamos case como sería unha afronta ao noso sistema literario, cando en realidade na ciencia é así. Tamén estaba eu pensando que poucos documentos que formulasen principios básicos influirían tanto na historia da humanidade como a publicación da táboa periódica. Seguramente moi poucos, non?
poucos, porque é un instrumento relativamente sinxelo, porque materialmente é sinxelo. Aquí imos presentar unha tabla periódica en galego ás 12 e veremos como é un panel, é un cartaz, non? Pero é un cartaz que, como xa se dixo, e vos teredes seguro, que máis que asimilado un cartaz que cambiou a historia da humanidade. Esa é a grandeza de parte do que se vai falar aquí. Outra cousa tamén é a tradición da química en Galicia, que moitas veces tamén no imaginario colectivo parece que os galegos non nos ocupamos tanto da ciencia, que non temos historia, cando a realidade xa se falou aquí tamén no Consello da Cultura da trascendencia de Domingo Fontán, e digo porque é unha paixón compartida de Elena Marmiña e máis dos máis que nos acompañan, pero sí temos xente como Casares, xente como Batuecas, que foron fundamentais a hora de escribir a historia desta carta periódica. Non? E a partir de aí, pois, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, que temos como finalidade principal e eixes de traballo fundamentais divulgar a lingua galega e a cultura galega naqueles ámbitos onde normalmente estivo excluída, pois non podíamos quedar alleos a esta iniciativa do Consello da Cultura, da Asociación e da Sección de Ciencia do Consello. Polo tanto, nada máis que felicitar a todos canto tivestes que ver no deseño deste ambicioso programa, como non tamén a quen traballou na guía dos elementos químicos que presentamos hai uns poucos meses, editados polo noso Centro de Investigación Ramón Piñeiro, a Ana Gómez Noia, a Marcelino Maneiro, a Manolo tamén, que teñades unha boa xornada de traballo que seguramente vai ser frutífera, proveitosa e que a partir de hoxe pois Galicia teña un pequeno capítulo máis na historia dese, como digo, dese fundamento, dese papel fundacional e un instrumento fundamental, como digo, no desenvolvemento da nosa sociedade, como é a táboa periódica e as demais reflexións que vai haber aquí, que estou seguro de que van ser pois moi proveitosas para seguir traballando e co horizonte posto sempre en ampliar e seguir mellorando, e seguir ampliando o noso a nosa capacidade de traballo nun ámbito tan interesante como é este. Así que no Ano Internacional do Sistema Periódico que coñamos esa vantaxe que nos dá a nosa tradición e a alta capacitación dos profesionais que están traballando agora mesmo nel, para que dende aquí, dende o Consello da Cultura Galega, pois sigamos avanzando e sigamos poñendo negro sobre branco, poñendo claro que é o que debemos seguir aprendendo e cales son as posibilidades de seguir facendo. Nada máis, moitas grazas e moi ben. Ben, moitas grazas. Entón, damos inicio á parte de relatorios e chamamos a Nesa Xavier Vidal, que comezará as sesións de hoxe. Moitas grazas.